Moi ben, pois, bo día a todos e a todas, moitas gracias por vir. Rocío xa me fixe aquí un spoiler que nin Xogo de Tronos, xa sabes máis ou menos o 60% que vou contar, así que vou me centrar no outro 40% que tamén terá o seu interese. Sí, efectivamente, veñemos falar un pouco deste señor que tedes aquí en segundo plano, Xosé Filgueira Valverde, que está deso tanto de que é a persoa a quen a Real Academia Galega decidiu dedicar este ano o Día das Letras, que hoxe celebramos de alguma maneira. Titulei Luces e Sombras, a miña intervención é un título un pouco absurdo, realmente, porque luces e sombras temos todos temos un pequeno angelito e un pequeno diablillo. Pero bueno, no caso de Filgueira Valverde, pola relevancia que tivo este personaxe, pola relevancia que está a ter, creo que é un título bastante ilustrativo. Por qué? Por toda a polémica que suscitou o feito de que a Real Academia o escollese como homenaxeado para esta edición das Letras Galegas. Contaba Rocío iso, que unha institución como a Mesa pola Normalización Lingüística, que é a asociación cultural máis importante de Galiza, propuxo, no seu momento, como contraprogramación destas letras galegas oficiais, montar unhas letras galegas alternativas, un pouco máis contestatarias, reivindicativas, etc. O para que os fagades tamén unha idea do clima un pouco de conflito, de controversia que suscitou esta decisión, pois penso que esta imaxe é bastante ilustrativa, non si? Son dous artigos publicados no seu día na Voz de Galicia, un artigo a defender ou a contextualizar de unha maneira a figura de Filgueira, que, como podes deducir, xente intelixente que sodes, este lado de aquí, e do outro lado, con eses corniños e tal, sería pois, unha opinión desfavorable a esa elección. Outro dato tamén, que penso que é bastante ilustrativo. Normalmente, nestas alturas do ano, mes de abril, mes de maio, nos anos anteriores, xa había mogollón de material sobre os autores ou autoras homenaxeados. Había de todo, biografías, documentais, material didáctico para as escolas, etc. Non sei se miles de materiais, pero desde logo varios centos de cousas sí que podíades encontrar. Este ano, en cambio, ata hai aproximadamente un mes ou un mes e medio, sobre Filgueira Valverde non se publicou prácticamente nada. Unha biografía que sacou o presidente da Real Academia, o principal valedor de Filgueira Valverde, un documental aí que saiu un par de semanas, pero prácticamente nada. Era como se a xente tivese medo de romper o xeo, de romper el hielo. ¿Sí? Como di un coñecido blogueiro galego, Fran Lorenzo, que ten un blog que se chama Un País en Lata, que vos recomendo, digamos que a elección de Filgueira Valverde provocou unha especie de fracking na cultura galega, de implosión. Mas o fracking é un tema de actualidade, así que aquí hilamos fino. Vale. Ben, isto así un pouco a modo de introducción para que entendades cousas que vou ir comentando nos próximos 5 minutos, non teño, Rocío? 5 minutos? Bueno, 6, va, veña. Vale. Entón, depois desta pequena, non sei, introducción, contextualización, etc., falamos un poquinho do personaxe. Insisto, das súas luces e das súas sombras, evidentemente. Xa para comezar, é un personaxe que gozou dunha extraordinaria longevidade. Naceu no ano 1900 e morreu no ano 1906, morreu no 1996, 90 anos. Non sei por que hai algún factor biolóxico que asocia o galeguismo cunha esperanza de vida especialmente longa. Hai uns anos falecía Fernández del Riego, non sei se vos soa, un persoeiro fundamental para entender a cultura galega do último século, morría con 97 anos, creo. Avelino Pousa Antelo, outro galeguista dos míticos, dos históricos, tamén, rozando a centena, non? Insisto, facedevos galeguistas e duraredes case eternamente. No caso de Filgueira, pois, tamén, como podes comprobar, foi unha persoa moi lonxeva, viviu case un século, e un século que deu para moito. Deu para ter unha obra moi ampla, extraordinariamente ampla, unha obra fundamentalmente divulgativa, na que utilizou como lingua vehicular o galego, pero tamén en moitas ocasións o español, evidentemente. Sabes que nestes casos sempre hai persoas que se dedican a contabilizar canto publicou fulano de tal ou mengano de cual. Bueno, un pouco como se a relevancia dunha obra dependese do número de títulos, non? Que sabedes que non é así. Pero, bueno, son os típicos datos que sempre quedan ben nunha conversa así de cafetería e tal, así que vou volo dar, por se vos serve para algo. Segundo parece, aquí Filgueira Valverde publicou máis de 300 libros e folletos, carai, máis de 1000 artigos en revistas, publicacións, etc., e pronunciou máis de 1600 conferencias. Xa vos digo, 90 anos dan para moito e para máis aínda. Entón, outra cousiña tamén que a mí particularmente chamame moito a atención destes galeguistas da primeira metade do século XX, ou dúas cousas, mellor dito. Primeiro, que eran traballadores incansables, traballaban moitísimo e poñían moitísimo entusiasmo en todo o que facían. Que había que publicar novela en galego,
porque la causa lo requería, dito así, publicábase novela en galego. Que había que facer teatro en galego, facíase teatro en galego. E sempre con entusiasmo, con alegría, con moita vocación. E ademais diso, tamén me chama moita atención que era xente que, desde moi noviños, desde non su tierna infancia, pero case, xa empezaban a involucrarse moito no tema do galeguismo cultural e político. Esta xente con 15, con 16 anos, con 17 anos, xa estaba a facer cousas, xa estaba involucrada en proxectos bastante ambiciosos moitas veces. E precisamente, isto ven ao conto porque Filgueira Valverde, no ano 23, cando tiña 17 aniños, recén feitos, xuntouse con outros compañeiros da súa xeración, pois Bouza Brei, antepasado de Mariano Rajoy Brei, por certo, non o digades moito por aí, Magariños Negreira, bueno, varios autores da súa xeración máis ou menos. E na casa natal de Rosalía de Castro, que todos coñecedes, seguramente, fundan isto que tedes aquí, o Seminario de Estudos Galegos. Seminario no sentido de institución investigadora, non de lugar onde se forman futuros clérigos, vale? Que é algo que, sen dúbida, temos que apuntar nas luces, nos méritos, nos prós de Filgueira Valverde. O Seminario de Estudos Galegos, que el mesmo dirixiría nalgúna das súas seccións ata o ano 36, no ano 36, sabedes que pasa algo aí, chamado Guerra Civil, e o Seminario é desmantelado completamente. Pero o seminario foi moi importante por un motivo que ides entender de seguido. Estamos na década dos 20, década dos 30, e en Galicia temos únicamente unha universidade, a de Santiago de Compostela, que era unha universidade radicada en Galicia, pero desde logo non era unha universidade galega, porque non se daban aulas en galego, porque as temáticas galegas estaban ausentes dos currículos educativos, non se estudaba Historia de Galicia, por exemplo, nin Arqueoloxía de Galicia, vale? Entón, digamos que había aí un oco, un vacío bastante grande que esta xente, pois, desde o voluntarismo, desde a militancia, desde os seminarios dos galegos, intentou de alguma maneira pois, encher ou paliar, sí? Publicando moito material, moitos traballos de todas esas temáticas e empregando fundamentalmente como lingua vehicular o galego. De acordo? Foi un cambio bastante significativo. Ben, aparte diso, pois, digamos que nestes anos de preguerra, pois, Filgueira tivo unha actividade cultural, xa vos dicía, bastante intensa, non? Por exemplo, empezou a preparar unha escolma de poesía galega. Sabemos o que é unha escolma? Unha antoloxía, sí? Antoloxía. Que recollía pois, a obra de autores clásicos, imaginade, Rosalía, Pondal, Curros, pero tamén de autores que estaban comenzando a publicar nese momento. Celso Emilio Ferreiro, Carballo Calero, etc. etc. El mesmo tamén publica literatura en galego. Por indicarvos únicamente algúns títulos que quededes con eles, pois, por exemplo, este Agromar, non sei se vedes o subtítulo, pon Farsa para rapaces. É unha das primeiras mostras, ou a primeira incluso, non sei, de teatro infantil e juvenil. Esta xente estaba bastante preocupada polo tema de introducir o galego nas escolas, insisto, anos 30, eran bastante temerarios nese sentido, e entón van creando tamén materiais pros nenos, pros rapaces, de acordo? Además, no caso de Filgueira, como tiña vocación docente, pois era un tema que lle interesaba bastante. Ou, por exemplo, esta colección de contos, Os nenos, que polo seu título xa vedes que está tamén centrado no mundo da infancia, que lle interesaba moito. Ou no ámbito da investigación, do ensaio, tamén podemos destacar o vocabulario popular galego-castelán, que fixo con outros compañeros do seminario de estudos galegos. Escoitadesme ben, ou dame a impresión de que non me escoito nin eu mesmo, pero bueno, será unha ilusión. Ben, isto no que respecta a súa actividade máis cultural, máis intelectual, de investigador, de creador, etc. Pero tamén tivo unha cara política, unha cara de, digamos, de vida pública, digámoslo así. E esa cara ten que ver co Partido Galeguista. Viaxamos 80 anos atrás no tempo, se vos parece, así, rápidamente. Estamos no ano 31. No ano 31 sabedes que se proclama a Segunda República. E precisamente a raíz diso fundase en Pontevedra o Partido Galeguista. O Partido Galeguista, digamos que é a primeira estrutura partidaria que aglutina todo o nacionalismo galego que estaba na época bastante disperso, bastante espallado, que decimos en galego. O Partido Galeguista nos anos da República, bueno, vai tirando para adiante con bastantes complicacións ás veces. Por exemplo, para que vos fagades unha idea, os dous líderes máis carismáticos do Partido Galeguista eran ese que tedes aí arriba, Castelao e Bóveda, que durante o Bienio Negro son desterrados polo goberno de Madrid. Un é desterrado a Badajoz e outro a Cádiz. E estamos nun réxime teóricamente democrático. Co cal, isto pode volver a acontecer calquera día. Estade preparados, por si acaso. Pero, bueno, a pesar destes contratempos, destes obstáculos, o Partido Galeguista consegue, estabilizarse como un partido de relevancia. E no ano 34, que fai? Empeza a establecer contactos coas forzas da esquerda estatal.
Para que? Pois para tentar concorrer xuntos a unhas eleccións. De acordo? Que será o que fagan no ano 36. No ano 36, nas eleccións xerais, o Partido Galeguista preséntase dentro do que coñecedes como el Frente Popular, seguramente. Non? Está cos socialistas, cos comunistas, distintas forzas da esquerda. Frente Popular gaña as eleccións, o Partido Galeguista sae beneficiado desa vitoria e consegue pois, levar adiante o que era o seu punto estrela, o seu punto programático por excelencia, que era conseguir un estatuto de autonomía para Galiza. Vale. Isto no ano 36. Cando todo isto acontece, Figueira Valverde xa non estaba no Partido Galeguista. E por qué? Bueno, moi fácil de entender. Figueira Valverde era unha persoa con ideoloxía ultraconservadora e ultracatólica. Iso dos contactos con a izquierda non lo veía demasiado bien, ¿no? Porque, ao fin e ao cabo, el veía a esquerda como a inimiga da religión, por excelencia. Entón, cando ve que eses contactos están chegando a buen término, que sería en castelán, pois Figueira Valverde e outros galeguistas de Pontevedra deixan o partido e fundan un partido diferente que se chama Dereita Galeguista. El nome non engaña a nadie, era un partido de ideoloxía ultradereitista e ultracatólica. De acordo? Entón, digamos que Figueira tamén estivo moi implicado, foi un protagonista bastante activo desta pequena crise que houve no Partido Galeguista nos anos anteriores á Guerra Civil. E, bueno, non sei se coñecedes esta estampa. Esta estampa é de Castelao, chamase A derradeira elección do mestre. É unha especie de icono bastante coñecido do que foi a Guerra Civil, sobre todo en Galicia. Iso por qué? Porque en Galicia foi unha auténtica animalada o que pasou neses primeiros meses de conflito, entre comiñas. Porque sabedes que o noso país, desde os primeiros momentos, quedou baixo o poder dos fascistas. Entón, en Galicia non houve fronte de batalla, pero o que houve foi unha represión brutal. Nuns poucos meses houve miles de vítimas, asasinados, executados, represaliados, depurados, exiliados, etc. Hai autores que falan dun auténtico xenocidio, e seguramente bastante próximo ao que foi a realidade. Por exemplo, Alexandre Bóveda, que nos aparecía antes, vai ser executado en agosto do ano 36, por ser militante, por ser líder do Partido Galeguista. E aquí temos precisamente un punto bastante sombrío da biografía de Figueira Valverde, porque houve moita xente que o acusou durante moito tempo de non ter feito todo o posible por salvar a vida de Alexandre Bóveda, que ao fin e ao cabo eran compañeros de militancia. En fin, aí, digamos que é un punto bastante escuro. Pronunciouse o fillo de Figueira Valverde hai uns meses, pronunciouse tamén un neto de Alexandre Bóveda. En fin, unha zona de penumbra bastante espesa. Mas, en fin, na Guerra Civil houve de todo. Incluso houve persoas que estaban moi metidas no galeguismo ou vinculadas ao galeguismo e que desde o principio pois adheríronse á causa de Franco sen maior problema, sen maior complicación. Pola súa ideoloxía, pois iso, moi de dereita, moi conservadora, etc. Houve xente que igual coñecedes, pois Vicente Risco ou Álvaro Cunqueiro, que digamos que se moveron aí un pouco entre dúas augas, pero por motivos tan, non sei, con medo, por exemplo, por puro pánico, moitas veces. Houve un pouco de todo, houve moitos casos diferentes. O caso de Figueira Valverde é bastante máis claro, porque desde os primeiros momentos apoiou con bastante claridade o franquismo, o alzamento franquista, e posteriormente o réxime franquista que surxiu da Guerra Civil. El participou en actos de propaganda a favor dos sublevados, participou en emisións radiofónicas a favor de Franco, etc. Entón non extraña que, cando remata a Guerra Civil, pois, digamos que Figueira vai ser un pouco un intelectual afecto ao réxime, e non somente un intelectual, senón que vai desempeñar cargos de relevancia a nivel público, a nivel político, no réxime. Vai ser procurador en Cortes, vai dirixir distintas institucións da ditadura, etc. Pero, sobre todo, vai ser moi recordado por ser alcalde de Pontevedra na década dos 60. Hai que tedes precisamente, non sei se o vedes, como alcalde de Pontevedra, el señor de Blanco lo conocéis, seguro, un tal Franco, pois facendo de anfitrión de Franco nunha das súas visitas a Pontevedra. Entón, bueno, son documentos moi claros da posición que tomou Figueira Valverde neste período. Outro punto bastante escuro ten que ver con esa outra imaxe que tedes aí. Non sei se alguén de vos estivo en Pontevedra ou coñece Pontevedra, máis ou menos. Bueno, pois esta é a famosa fábrica de papel, de celulosa, Ence, que leva 50, 60 anos contaminando, como se di, impunemente a ría de Pontevedra e dándolle a Pontevedra un cheiro, un olor especialmente nauseabundo.
Pois ben, Ence instalouse na ría de Pontevedra precisamente cando Filgueira Valverde era alcalde. E entón tamén, pois, moita xente responsabiliza desa decisión, non? O de Ence é un dos despropósitos máis grandes da nosa historia recente como país. Entón, pois iso, é tamén un punto bastante negro, bastante sombrío da súa biografía, por se imaxes como esta xa non fosen especialmente sombrías e especialmente criticables. Mas, en fin, isto no que di respecto á súa actividade pública. Ele, evidentemente, nos anos de posguerra, continuou facendo cultura, continuou coa súa actividade intelectual, non? Por exemplo, no ano 41, ele ingresa na Real Academia Galega. Sabedes que cando unha persoa ingresa na academia, faz unha especie de acto onde esa persoa ten que ler un discurso, non si? Bueno, se non sabedes, conto vos agora. El leu, concretamente, no ano 41, cando ingresa na academia, un discurso que se titulaba Da épica na Galicia medieval. O tema da literatura medieval a Filgueira sempre lle interesou moito. De feito, é un dos puntos que esgrimen os defensores de Filgueira, non? Pois, as contribucións que fixo ao coñecemento da literatura medieval galega. E, por exemplo, pois, na década dos 90 publicou isto, Estudios sobre lírica medieval. A lírica medieval galego-portuguesa coñecédela, non si? As cantigas de amor, de amigo... Soavos, máis ou menos. Así, na lejanía, un eco, non? Bueno, pois isto é unha especie de recopilación de artigos que publicara nas décadas anteriores. Ou este Tiempo e gozo eterno en la narrativa medieval, que sería un título magnífico para unha película, como podedes comprobar, que foi a súa tese de doutoramento. Se coñecede as cantigas de Santa María, que compuxo, bueno, o que mandou compoñer Afonso X, hai unha cantiga que é a cantiga 103, que fala dun monxe que vai ao xardín do seu mosteiro, do seu monasterio, e empeza a escoitar o canto dun paxaro. Pi, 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 pi. Está 5, 10 minutos, decide volver ao mosteiro, e cando entra no mosteiro outra vez, ve que ninguén o coñece, ninguén sabe quen é, porque pasaran centos e centos de anos. O ver aí unha distorsión temporal que, vamos, como as abduccións de los aliens, non? Moitas veces. Pois este tema é un tema moi recurrente na literatura medieval peninsular e europea tamén. E Filgueira Valverde, pois, abordou na súa tese, é un traballo bastante interesante. Pero, sobre todo, no ano 42, o ano seguinte, publica isto, que ten moito que ver co que fará despois precisamente Anxo, cando comeza a tocar estas maquinarias que ten aquí, que é que Filgueira reúne, recompila e edita o Cancionero Musical de Galicia, de Castro San Pedro. O Cancionero Musical é unha pasada, ou seja, é unha das fontes de música tradicional máis espectaculares que temos en Galicia. Dicía antes Anxo que ten por volta de 600 composicións recollidas, de todos os tipos. Ainda na actualidade segue a ser unha fonte de inspiración para músicos como el e moitos máis dese ámbito. Entón, bueno, máis ou menos, por sinalar 3 ou 4 cousiñas que fixo de actividade cultural despois da Guerra Civil. Ano 75, morre Franco placidamente na súa cama, ven a transición, iso que se chama hoxe en día réxime democrático. Bueno, eu cada vez poñerelle máis comiñas a iso, pero en fin. Filgueira, como outros insignes personaxes que desenvolveran cargos públicos durante o réxime, pois non somente se adapta ao novo réxime democrático, senón que incluso consegue seguir desempeñando postos de relevancia pública nese novo réxime. É un sobrevivente nato, como Fraga, por exemplo, que de feito foi discípulo del en moitos sentidos. Por exemplo, no ano 83, cando a Xunta de Galicia comezaba a funcionar aínda, Filgueira vai ser nomeado conselleiro de Cultura. Eredes vos, pois vale, pois tampouco ten tanta cousa, non? Nunha biografía de 90 anos é unha cousa máis. Eu sei que tivo bastante relevancia por un motivo, e é que nestes anos é cando se está aprobando unha normativa, digamos que un galego batúa, para que me entendades, de acordo? E a proposta que estaba sobre a mesa era unha proposta que aproximaba bastante o galego con respecto ao portugués, no aspecto ortográfico, sobre todo, pero tamén outras cousiñas. Era unha normativa moi flexible. Pois, dábache, como sabedes por Rocío, pois podías acabar os adxetivos en ble ou en bel, tú mismo. Vale. Que foi o que pasou? Que era unha normativa demasiado pro portugués, digámoslo así, moi llanamente. E entón, Filgueira Valverde, no contexto dunhas manobras bastante escuras que leva a cabo aí o goberno da Xunta, bota abaixo esa norma e, mediante un decreto que ainda hoxe se coñece como Decreto Filgueira, precisamente, impón unhas normas alternativas, que son as que están hoxe vixentes, de feito, que son as coñecidas como nomiga
que é normas morfolóxicas e ortográficas do idioma galego. Vale. En fin, isto non tería máis relevancia se non fose porque, digamos que, marcou un punto de inflexión. A partir dese momento, houve unha especie como de persecución, entre comillas, contra persoas que defendían posicións alternativas, posicións máis reintegracionistas ou máis lusistas, se queredes. E foi un conflito que lle fixo bastante dano á lingua galega, que foi bastante nocivo para a lingua galega, e que durou ata hai aproximadamente 10-15 anos. Nos anos 80, en Galicia, o tema da lingua era... Eso sí que era un campo de batalla, e non Armagedón. Pero, bueno, digamos que tomou certas decisións Filgueira Valverde que condicionaron bastante a política lingüística da Xunta de Galicia nos anos seguintes, que é unha política lingüística que, en fin, pode chamar de moitas maneiras, pero ninguna delas especialmente favorable. A parte diso, pois, continúa desenvolvendo cargos relevantes no réxime autonómico, pois, ata os últimos anos da súa vida. El foi o director do Consello da Cultura Galega, por exemplo, que é, digamos, a máxima institución cultural da nosa comunidade autónoma. E a parte diso, pois, continúa a publicar cousas, no ámbito máis estritamente cultural. Dos exemplos, non sei se vedes algo isto. Adral é unha serie de tochiños bastante abultados nos que Filgueira recolleu toda a súa obra ensaística que tiña dispersa por publicacións moi diversas. Ou, por exemplo, no campo da prosa, esta Quintana Viva que tedes aquí, con ilustracións, entre outros, de Castelao, precisamente, e que son contos, son relatos breves que teñen outra vez a infancia como protagonista. Lembro vos isto de que era unha persoa moi preocupada pola docencia, nese sentido. E, en fin, máis ou menos, creo que tes unha idea das luces e unha idea tamén bastante aproximada das sombras. Isto foi unha cousa moi breve, evidentemente, calquera outra persoa podría falar moito máis tempo e moito mellor sobre Filgueira Valverde do que o fixen eu aquí, pero polo menos, se ao chegades a casa e poñedes a Televisión de Galicia, por exemplo, que hai gente que está moi loca e la ve, yo que sé, pois, e vedes noticias ou crónicas sobre o que está pasando este ano en torno á figura de Filgueira Valverde, que teñades polo menos materiais para saber por que pasa iso e por que deixa de pasar. E por a miña parte máis nada, se tedes calquera pregunta, suxerencia, conato de agresión, o que queirades, pois estou a vosa disposición, e senón, pois, a tocar a zanfoña. Como queirades. Moitas gracias, iso sí, pola atención. Agora, cando Rocío di iso de alguna pregunta... Alguna pregunta, Sí. Sí, iso viña un pouco a raíz da Revolución de Asturias, no ano 34, non sei se vos soa. Digamos que a Revolución de Asturias foi un pretexto que utilizou o goberno da República, que era un goberno de dereita, era Lerroux e todos estes, un pretexto para levar a cabo unha campaña de persecución e de represión contra todo aquello que oliese á izquierda. Entón, entre os represaliados estiveron precisamente os líderes do Partido Galeguista. Acusáronos de ter colaborado coa Revolución de Asturias e a raíz diso, pois, a Castelao enviaron a Badajoz e a Bóveda a Cádiz, durante o que se coñece como Bienio Negro, que xa é unha denominación bastante significativa. Pero, bueno, estivo ben porque Castelao aproveitou para empezar a escribir o Sempre en Galiza, co cal non hai mal que por bien non venga. Hai que buscar sempre o lado positivo. Sí, bueno, porque a mí a asociación que me ven automáticamente de alguén que tamén aproveitou unha cadea para escribir algo. Xa, sí, tamén é certo. Pois xa que... Como sempre, Non sei. Alguna outra cuestión? Sí, hoxe fago vos un 2x1. Vou vos presentar tamén a Anxo, que é a quen queremos ver realmente. Oi, alégrome, xa valeu a pena. Non, non me fagas iso. Ben, pois nada, Anxo Pintos, que se vai dicir Anxo Pintos, se non o coñecedes, dicirvos que é unha referencia imprescindible na música tradicional e folk de Galicia dos últimos 20-30 anos. É de Bouzas, un barrio dos máis característicos de Vigo. Bueno, comezou nos anos 90 cun grupo bastante novidoso naquela época, que era Mato Congrio, onde estaba con outros cracks na música folk da época. Repetín época como 5 veces seguidas, perdóade.
Depois de Matocongrio, con máis xente que estaba nese grupo, fundou Berrogueto, que igual sí que vos soa un poquinho máis, porque foi un grupo de folk galego importantísimo, moi recoñecido, moi coñecido fora de Galicia. E tamén desde hai varios anos está nun proxecto precioso que é a Escola de Música Tradicional de Vigo, que se coñece como ETRAD, onde de feito imparte aulas de zanfoña, e onde montaron un proxecto espectacular que é a Orquestra Folk Son de Seu. Imaginad un escenario con 60, 70, 80 persoas, non sei, con zanfoñas, gaitas, violíns, frautas, un motivo de orgullo para a cultura galega. Estivo tamén un proxecto moi interesante dentro desa escola que é o trío Lizgairo, con outros mestres que están nesa escola, e además diso, hai pouco sacou tamén un traballo con outros músicos que igual coñecedes, Cristina Pato igual vos soa, sí? Unha gaiteira. Cristina Pato, David Salvado e outra xente que se chama Rústica, tamén moi recomendable. E hoxe ven aquí precisamente para introducirvos un pouco neste instrumento que, como decía Rocío, ou por experiencia que eu teño con alumnos do País Vasco, flipan mogollón con a zanfona. Entón, perdón, sí, perdón.